O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destaca a confianza das industrias lácteas en Galicia e garante o compromiso da Xunta a seguir traballando para avanzar de cara aos retos do futuro, como a remuda xeracional. De feito, un de cada 10 granxas xa está dirixida por mozos menores de 30 anos, cada vez mellor formados. Así, o titular do Goberno galego visitou as novas instalacións da factoría de Larsa en Outeiro de Rei. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou a confianza nas industrias lácteas en Galicia como proba da aposta do rural pola calidade, a innovación e o valor engadido. Nesta liña, referiuse a proxectos como CLUM, cooperativa composta por máis de 3.500 gandeiros que producen 300 millóns de litros de aceite, ao proxecto entre Pinares, que aposta polo queixo na súa fábrica de Vilalba, ou a Inleite en Curtis, exemplo da aposta polos produtos de valor engadido. Asimesmo, afirmou que as novas instalacións da factoría de Larsa en Outeiro de Rei, cunha nova liña de envasado de leite en botella, con capacidade para máis de 100 millóns de litros, e que supuso un investimento de máis de 15 millóns de euros, referendo ao compromiso desta industria con Galicia e co emprego. Ao longo da súa intervención, o titular do Goberno galego garantiu tamén o compromiso da Xunta de seguir traballando para avanzar de cara aos retos de futuro como a remuda xeracional. E, de feito, un de cada 10 granxas xa está dirixida por mozos menores de 30 anos, cada vez mellor formados. O tamaño das explotacións é, dende 2012, unhas 800 explotacións individuais que pasaron a integrarse en sociedades, a ofrecer máis valor engadido a través dos produtos transformados ou seguir apostando pola industrialización. E temos unha serie de retos de futuro que os temos identificados. O primeiro é a remuda xeracional. Necesitamos mozos que leven a testemunha dos seus pais e dos seus avós. Nos últimos anos se incorporaron ao sector agroalimentario en Galicia máis de 3.000 mozos. Neste momento, unha de cada 10 explotacións leiteiras está sendo xestionada por un mozo de menos de 30 anos. O segundo reto é o tamaño das explotacións. Non se trata de ter moitas explotacións, se trata de ter as explotacións máis eficientes. As últimas, dende o ano 12, unhas 800 explotacións individuais se foron fusionando en sociedades cooperativas, en sociedades anónimas, en sociedades limitadas, e a unión de estos productores e o dimensionamento correcto das explotacións lácteas, o que está a producir efectividade e eficiencia e competitividade no produto lácteo que producen. Feijóo concluiu facendo fincapén que o sector lácteo é estratégico para Galicia, producindo o 40% do leite de España e sendo a 8ª rexión produtora da Unión Europea, ademais de contar con máis de 7.000 gandeiros que facturan anualmente 800 millóns. O terceiro reto probablemente sexa incrementar o valor engadido. Non solamente ter unha excelente materia prima, sin esa excelente materia prima non hai produtos transformados de calidade posterior, pero necesitamos inxectar ese valor engadido, necesitamos que a riqueza da materia prima permanezca no maior porcentaxe posible dentro da comunidade autónoma. Queixos, natas, proteínas, iogures, en definitiva, isto é o que buscamos. E o cuarto reto é, para conseguir o terceiro, é unha maior industrialización. Durante a visita á fábrica, Feijóo destacou tamén que para apoiar que o leite siga sendo sinónimo de Galicia calidade, dende a Xunta impulsouse a marca galega 100%, unha identificación que avala o leite galego de calidade diferenciada, suxeita a controis dos servizos veterinarios oficiais da Xunta e garantindo pola certificación Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite Ligal. Grazas a este distintivo, o consumidor conta con seguridade de que está consumindo un produto de Galicia.